Adentrámonos na cociña de Ricardo para saborear a proposta que este ano presentou a segunda edición invernal do Destapa. A súa tapa é esta, unha filloa con prevedallada rechea de cotelo de porco e repolo. Esta é unha das 15 propostas que poderemos saborear a partir de mañá nesta nova entrega do exitoso concurso, no que atopamos unha ampla oferta. Desde revisións do lacón con grelos, cocidos, hai, neste caso o postre unha filloa en orella, o meu puxo unha crepe chea de codillo, hai un pouco de todo, pero sempre relacionado con eses platiños. Hai pulpo, A cita gastronómica repite cun formato moi semellante á primeira edición invernal celebrada o ano pasado. Con todo, este ano os establecementos quixeron darlle un maior pulo aos produtos de tempada. Este ano intentamos facer que todo o mundo puxera un plato relacionado co inverno, co entroido, que estamos agora nesas épocas, ademais este ano incluso hai unha pastelería, o Gretel, que este ano incluso temos un postre no medio deses 15 pinchos que vamos a presentar todos os locais que participamos. Os hostaleiros que participan no concurso indican que eventos como este serven para desestacionalizar o consumo. Segundo apuntan, a edición de inverno funciona case tan ben como a de verán, a pesar de que o volume de público é moito máis reducido. As persoas que se animen a degustar as tapas, ademais de levar un bo sabor de boca para a casa, entrarán no sorteo de varios premios. Temos esta vez tamén un premio metálico para o seleccionado gañador dos que voten, e logo hai segundos, digamos, premios de consolación para 4 ou 5 personas máis, como lotes de viño, visitas a lugares, a bodegas e demais. Así que xa o saben, teñen unha semana para probar as 15 etapas do concurso e votar a súa favorita. Agardamos que lles presten tanto como a nós.